un paso adelante y otro atrás, Galita. Y a ti las personas no se mueven. A esperanza los teus ojos se esterguita. Ahora los bois, a chove. Un gruar de navíos muy lonchano se estrolla o suono mol como una uva. Pero tiempo de pensaba. O sea, más nada de los vilaregos y vilaregas que ano tras ano fueron dejando sus casas y vinieron en caixas de madeira hasta esta iglesia en la que fueron despedidos antes de baixar a la tierra. Elas e eles, os nosos e os outros nosos da parroquia, homens e mulleres en historia, tamén merecen hoxe aquí estas palabras ben acumuladas de sentimentos. Vai onde vai, e veña, de onde veña, sempre irei e virei para os Vilares. Aquí están as casas feitas coas pedras do campo das Rodas. A fonte de baixo, onde nace o río Lavadoiro, que atravesa a parroquia desde as Veigas dos Ramos ata xuntarse aos outros dous compañeiros, o Xarón e o Requeixo, preto da Ponte da Ribeira, e xa mesturados os tres, saen e oleiros cara a San Salvador, despedíndose dos Vilares na presa de Merra. A fonte de Piavade, auga arelada polo meu bisabó Vicentiño de Vilargavín para curar a enfermidade. As penas do pico, onde me subía para ver todos os lugares fiscados ata os penedos de Santa Cruz. Están aquí as caliberas de cedra labradas por Eustaquio Castro dos Manchás, que presiden os restos enterrados dos que foron a nosa semente. E teño a sorte de ter o máis importante, que é a miña nai. As nosas nais, que traballaban como mulas sin apenas dereitos. As nais que nunca enfermaban, porque non tiñan tempo. Andaban xunguidas ao home e parecían estar en todas partes da mañanciña á noite. Grazas a elas, as nais, as mulleres, as madeiras bellas e os pisos de pedra sempre estaban limpos. Grazas a elas, as mulleres, as nais, os leitos sempre amañadiños para o sosego e o descanso. E grazas a elas, as cuitas e as dores tiñan un lugar onde calmarse. As mulleres de mil brazos, peladoras de patacas, segadoras, atadoras, moiñeiras, lavadoras, fregadoras, costureiras, cociñeiras, coidadoras, amadoras, parteiras, aleitadoras, cantadoras, bailadoras, pastoras. Ainda ben tardaba que as nais non tiñan tempo a enfermar. Cando a miña nai, a Avelina do Gaxoso, xa tivo tempo de enfermar, era que pouco aprender a ler nas escolas do Ferrado, pediume un libro porque as panochadas da televisión non entretiñan. Así, con 75 de anos, estreouse con Memorias dun Neno Labrego. Detrás de Neira Vilas foi García Márquez, Pérez Galdós, Pardo Bazán. Poesía non me traes, que non entendo, dixo a miña nai. Pero sí que entendes, mamá. Esta que eu vou ler hoxe para ti e para todas as nais, mira que doadiña é. Quérote nos peitos da chaira, nas veas do río Requeixo. Quérote nos cabelos das leiras de Centeiro. Quérote como a boa gaita quere a madeira de buxo. Quérote igual que as casas queren os lousados. Ou a lareira quere a viña de carballo. E a troita quere as augas frías do río. Quérote como o pan quente saído do forno. E como o fume que sae das chimeneas nas mañás frías da chaira. Quérote como os cervos do monte mollados de xeado. Como as follas húmidas nas ervas dos prados e as cabras do monte saltando esbalados. Quérote como as bolas encarnadas dos ocibros, os ourizos das castañas e as lamas dos carballos. E para rematar, vou dar lectura a un anaquiño do libro que estou escribindo sobre a parroquia. Este é un libro homenaxe ás cousas pequenas, ás ervas pequerrechiñas nun lugar, a unha parroquia tamén erva pequerrechiña no mundo. É un monumento ás ausencias, ás pudias que para sempre floreceron, as gavetas que para sempre cantaron, as grandes voces que para sempre falaron, as mulleres que para sempre choraron, as brasas e os alentos que para sempre quentaron, as muxicas que tamén quedaron acesas e a sombra de todas as cousas que estiveron a estar. É un camiño que trae a xente que algún día levou. Podería ser calquera tribo, pero é a miña, os Vilares, nimbos de luz da chaira que encheron de perfume o mundo. As vidas das persoas teñen todas o mesmo valor, pero é certo que hai quen polo seu traballo ou polas súas obras ten máis honra que outras. É indubidable que hoxe en día Xosé María Díaz Castro, o poeta do Vilariño, honranos a todos os vilaregos. Os Vilares todos xa forman parte das cousas que agardaban o poeta na súa soleira. O sol na corda enterrado, o ladro perdido dun can,
O tempo enterrado nos surcos e perdido nos camiños. Díaz Castro, poeta das cousas pequenas, achéganos á terra sucada, camiño de tantas vidas. Nin dos montes, nin dos mares, somos nosos dos vilares, trapeiros, baluros e chairemos. Erguemos esta parroquia entre todos, un traballo colectivo e comunal do que nos sentimos fachendosos. Somos todos, os que están, os que nos fomos e temos ali os pais, os que ali se criaron ou foron de vacacións, os que xa non están, pero deixaron brasas e bellas cousas, os que se foron e non volveron e mandaron cartos para seguir construindo, e tamén os que non os puideron mandar, os que se foron e montaron os seus negocios, e tamén os que non os montaron e traballaron en fábricas como que puideron para sacar a familia adiante. Uns puxeron o sacho e a maquinaria moderna, outros coceron o pan e outros coa pluma escribiron poemas de 100 versos na autonía. Todos fixeron terra sucada, terra do ceo arrincada, cos vilares, lareira de soños, na que arde a ilusión do porvir e o amor a todo o que